Imos con outro repaso polo máis viral do TikTok do Digo Choeu, onde vos contamos así cales son os topónimos máis pequeniños que hai en Galicia. En Galicia hai lugares que teñen un nome de só dúas letras. O máis frecuente é Sa. Hai 21 lugares en Galicia que se chaman Sa. Así que podes ir xa a Sa. E logo temos dous lugares que se chaman Ar. Sí, sí, AR. Pero despois tamén temos lugares que se chaman Zo, Ai, Or, Oa, Te, Ru e Po. De tal forma que podes vivir en Or, saudar a xente que vive en Oa, Oa, ir en coche por Po, Popo, tomar un té en Té, montar un zoo en Zoo, levar un golpe en Ai, e se vas por Ru podes tomar un refresco. Pero no TikTok tamén xogamos a formar palabras longas. Longas como un verbo que lle sumas ata 4 pronomes. Moito ollo cos que falamos galego, que somos capaces de poñerlle ata 4 pronomes a un verbo. 4! A ver cantas linguas poden facelo. Como? Que non o crees? Pois mira, podes poñerlle ao verbo un pronome de complemento indirecto. Romperonlle la cara. Engadirlle outro de complemento directo. Romperonllela. A maiores, un pronome de solidariedade que, ademais, wow, é único en galego. Romperonchellela. E, finalmente, o que se chama un pronome de interese. Romperonchellesma. Che, yes, me e a nunha mesma frase. Que? Veste capaz de dicilo? Romperonchellesma. Normalmente, os galegos non falamos así, porque nos custa traballo ata nós. Pero por poder, ben que podemos. Temos unha lingua moi versátil. Tanto pronome deu-nos que pensar. Cal será logo a palabra máis longa en galego tendo en conta todo isto? Cal é a palabra máis longa en galego? Temos 3 palabras de 22 letras no dicionario da Real Academia Galega. Esternocleidomastoideo, esternocleidomastoidea, preterintencionalidade. Pero hai tamén 3 verbos de 17 letras. Internacionalizar, institucionalizar, descontextualizar. 3 verbos que poden sumar ata 5 letras máis no tempo condicional. Internacionalizaríamos, descontextualizaríades. Pero é que ademais podemos engadir ata 4 pronomes a eses verbos. Internacionalizaríamos chelles nolos. Institucionalizaríamos chelles nolas. A ver se os superas. Esternocleidomas... Ah! Internacionalizaríamos chelles nolos. Non, supercalifraxilístico espialidoso non ven no dicionario da Real Academia Galega. Apuntamento lusófono. En portugués dixe así. Supercalifragilístico espialidoso. Sei que o som dessa palavra non é nada doce. Digo choeu.